Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, coas bágoas aínda rodando pola miña faciana, tras ler o marabilloso poema Os vosos mortos, os meus mortos, saído do corazón noble, alimentado pola rabia e impotencia que eu comparto do noso poeta de cabeceira Avelino Jácome, non podo deixalo correr. Polo tanto, quero poñer voz a tanto dor como expresa este sentido poema, poñendo de relieve a catadura moral de algúns dos nosos representantes políticos. Os vosos mortos, os meus mortos. Os mortos non son vosos, políticos de calquera cor. Os mortos non son do azul, nin do vermello, nin do verde. Os mortos son dos seus pais, das súas fillas e fillos, dos seus orfos. Son das bágoas derramadas, das noites sen fin chorando a súa ausencia, da dor de non atopar resposta á desgraza. Botaredes vos en cara ás víctimas, as da dana, as do accidente do tren. Eran duns ou doutros? Non, queridos, son do sufrimento, do silencio que queda cando todo se rompe. E vós xogades ao parchís coas víctimas. Facedes estudios de comunicación para construír o relato que menos ameace ao sillón no que se mece a vosa inmundicia. Traizoades a quen puxo en vós a súa confianza. Defraudádenos sen escrúpulos, sen conciencia de culpa. O cinismo instalouse como un virus nas vosas mentes. Dáme vergoña mesmo escribilo. Facedes espectáculo da dor allea. Convocades cerimonias mesmo relixiosas para usar os nosos mortos. Os nosos! Os que perdemos. E polos que fará falta que chova moito tempo amor para poder seguir adiante. O voso odio non axuda. A vosa falta de entendemento non alivia. O voso encono só afonda máis as nosas feridas. Por favor, por Deus, polo pouco que vos quede, si é que vos queda algo, no que aínda podades creer, un alento de dignidade. Poñédevos de acordo cando menos para enterrar as víctimas con decoro, con decencia, con un chisco de empatía. Poñédevos de acordo en algo, quizais aínda esteades a tempo de chorar e de arrepentirvos. Este poema, Avelino dedícao aos políticos indignos de todas as cores que hasta os mortos usan pa manter a súa poltrona ou sacar rédito electoral ao sentimento ao que eu me sumo firmemente. Grazas, Avelino.